Marín, porto da ría de Pontevedra e cabeceira dun partido xudicial no que a lingua galega é falada pola inmensa maioría da súa poboación, acolleu a celebración dun novo acto conmemorativo das primeiras sentenzas ditadas en galego nos seus xulgados. O presidente da Irmandade Xurídica Galega, Xoaquín Monteagudo, referiuse ao carácter pedagóxico destas celebracións buscando a complicidade do persoal dos xulgados, operadores xurídicos, institucións locais e cidadanía para implicalos na galeguización xurídica. Dúas palabras solamente que sirvan de introdución ao acto en nome da Irmandade Xurídica Galega. A Irmandade Xurídica Galega constituímola no ano 2008, se non recordo mal, alá en Celanova, no Mosteiro de San Rosendo, e constituímola un grupo de persoas, un colectivo de persoas na que nos inquedaba e que nos movía fundamentalmente a promoción e a divulgación do uso do galego como lingua xurídica e como lingua administrativa, como lingua xurídica en todo o que se refire ás profesións relacionadas co dereito e cos tribunais, e como lingua administrativa tamén en todo o que se refire ao uso por parte das administracións públicas de Galicia, autonómica e local, fundamentalmente. A Irmandade foi medrando ao longo dos anos, fomos divulgando a súa actividade e digamos que a nosa actividade como colectivo se centra en dous aspectos fundamentais. Un é, como dixen, a promoción do uso do galego en todos estes ámbitos que acabo de mencionar das profesións xurídicas, e todo isto facémolo con unha finalidade ou con unha especie de idea de pedagóxica, e que a idea pedagóxica ven o outro aspecto da nosa actividade, que é recoñecer a aquelas persoas, a aqueles profesionais que no desenvolvemento da súa actividade xurídica pois de alguma maneira se destacaron polo uso da lingua galega, que é unha das cousas que hoxe aquí nos move a estar aquí, e outra é tamén unha especie de traballo ou de labor de memoria histórica, e é tamén recoñecer, traer a memoria da xente, recuperar figuras do pasado, do noso pasado, dos nosos antecesores, nas profesións xurídicas que en cada un no seu tempo pois tamén se destacaron por conservar o galego, por promover o galego, por vincular as profesións xurídicas e administrativas coa cultura galega. O abogado e membro da Irmandade Xurídica Galega, Abelino Ochoa, fixo un percorrido histórico polas vicisitudes da lingua galega no foro, salientando os atrancos e o tempo chamando a participar nun desenlace optimista da lingua galega nos usos xurídicos. Con esta iniciativa que está a percorrer Galicia, a min viñéronseme varias cousas á cabeza. A inicial foi pensar que estas sentencias de Marín foron en torno ao ano 2005, que foi cando estes magistrados estuveron aquí en Marín. Iso significa onte, como a quen di. Tamén que a colocación desta placa homenaxe significa que estamos, como diría Xavier Alcalá, nun impaís. E ademais que nesta especie de mundo ao revés xa non sei en realidade se queda ou non esperanza para o galego, polo menos neste ámbito tal como vai a actividade xurídica. Matinei nestas tres cousas, por decirlo de algún xeito, como cidadán. Ahora, estou aquí como abogado, que é un dos prácticos que actúan nos tribunais, onde se di que impera a lei. Enchesnos a boca todos os días a falar do imperio da lei. Sen embargo, señoras e señores, no mundo da xustiza non se aplica a lei co galego escrito. E non vale o razonamento de que a lei de que o idioma é só un instrumento, que o que importa é que se faga en xusticia, é que o castelán tamén é un idioma oficial. Eso non vale. O índice de demandas de resolucións e sentencias escritas en galego, seguramente non sendo nos xulgados onde exercen estes dous homenaxeados, é ínfimo, ínfimo. E, mentres tanto, a Lei de Normalización Lingüística vai cumprindo anos. Agora, a Lei de Normalización Lingüística ten 36 anos. E no seu artigo 7, desde hai 36 anos, ven dicindo que os cidadáns poderán empregar calquera das dúas linguas nas relacións coa xusticia, que está recoñecido o dereito a que calquera cidadán se lle entere ou notifique en galego, e que a Xunta de Galicia promoverá
e aquí ten o que os xuristas denominarían, se cadra, un concepto xurídico indeterminado. Promoverá a progresiva normalización do uso do galego. Por moito que me esforce, non sabería interpretar axeitadamente, despois de 36 anos, que quererá decir eso de progresiva normalización. Porque son 36 anos. Progresiva, ao mellor, igual quere decir pouco a pouco. E normalización, pois ao mellor o que quere decir é que as cousas teñen que chegar a como teñen que ser. Pero 36 anos son moitos anos. Pero é que non só é a lei de normalización lingüística, tamén está a lei orgánica do Poder Xudicial, tamén está a lei de procedimento común das administracións públicas, tamén está a Carta Europea de Linguas Nacionais e Minoritarias e hai regulamentos supranacionais. Sóbranos legislación, sóbranos normativa que nos diga que podemos expresarnos galego diante da Administración de Xusticia. Non hai pexa ningunha para eso. Bueno, evidentemente non sendo que algunha que outra resolución exótica, minoritaria, desas que se producen en calquera ámbito da vida e que tantas veces faen máis ruído que o traballo diario de todos os en centos de xulgados. É dicir, non se pode pôr a excusa de que a lei non apoia o galego. Sen embargo, as primeiras sentencias aquí en Marín son do 2005, 22 anos despois da Lei de Normalización Lingüística. Veme outra vez a cabeza eso da progresiva normalización. Tampouco hoxe en día é excusa a falta de formación no idioma propio. Estamos en tempos en que todas as persoas que acceden á carreira xudicial, á fiscal, á abogacía, á procura, o funcionariado teñen a mellor formación académica en galego que xamás hubo na historia. Nunca hubo xeracións de galegos formados no noso idioma. E menos excusa aínda resulta este illamento da Administración de Xustiza cando durante estes 36 anos o resto das administracións públicas en Galicia alcanzaron unha ritual normalización en galego. O magistrado Sermán Varela recordou o seu tempo fronte do xulgado, salientando anecdóticamente o alto grado de uso do galego por parte dos xustizables, que non dubidan utilizalo no xulgado sempre que o xuíz fose o primeiro en facelo. De aí a importancia que ten que os xuíces e funcionarios sexan os primeiros en expresárense na nosa lingua. Agradecer ao xulgado de Marín, porque foi o que me acolleu cando eu regresei despois de exercer en Cantabria, o primeiro que me acolleu, e polo tanto teño que agradecerlle a abogacía, as procuradoras e procuradores, as compañeiras, as letradas da Administración de Xustiza, funcionariado, todo acollemento a min, pero bueno, aquí estamos sobre todo polo acollemento do uso do galego no xulgado, que non serou nin o máis mínimo problema, sino unha gran cooperación. Lémbrome en aquela época de que algunha compañeira que traballaba chamoulle a atención, compañeira secretaria xudicial daquela, agora letrada da Administración de Xustiza, cando eu empecé a falar galego, eu lle comentaba os problemas que surdían co emprego do galego na Administración de Xustiza, me decía que non os veía. Pasados un mes ou 2 meses, díxome, eu non sabía que tanta xente falaba galego aquí, e decía, non, é que o problema con que non o falemos nós, deixan de falalos moitísimas persoas. A entrada do galego na Administración de Xustiza, moitas veces, ou casi sempre, ten que vir tamén da man de quen exerce poder, porque quen exerce poder non está exercendo só dereitos fundamentais, sino que está exercendo un poder sobre unha cidadanía que é a titular real dese poder, e polo tanto débese a ela. Ese é un compromiso que eu asumín daquela e que, bueno, deu lugar a que efectivamente de súpeto, para algunhas persoas sorprendentemente, para outras non, empezara a falarse moito galego nas salas de xustiza de Marín. Por lo tanto, o primeiro é o agradecemento, pero o segundo, os que me coñecen xa saben que esta segunda parte, creo que Valentín xa espera, é a crítica, lóxicamente, como non é a primeira vez, xa sabemos onde os elementos que seguimos votando en falta. Seguimos sin ter un sistema informático en galego, seguimos sin ter un sistema informático que permita vehiculizar a actividade cotiá do xulgado no noso idioma, non unha mera traducción de algún documento, sino que realmente nos permita tramitar en galego. Por poñer outro exemplo, seguimos en un acceso xeralizado, unha promoción seria do que foi o gran esforzo do dicionario xurídico galego.
levamos anos repetindo isto, cada vez que nos atopamos, pero seguimos sin conseguilo. Pero es que eso que, como digo, xa repetimos estas críticas moitos anos, hoxe estamos peor. E estamos peor porque además escoitamos tambores de uniformidade que nos chegan de fora e que nos veñen a decir que queren que tratemos o galego como pouco menos que un detallito cultural, unha excentricidade folclórica, pero que non sexa empregado, que non sexa requerido, que non sexa valorado no exercicio da administración. A magistrada Sandra Piñeiro salientou o papel fundamental das suízas e suíces para conseguir que os xustizables perdan o medo de falaren en galego en sede judicial. Realmente o que se trata de conmemorar é algo que sí que resulta brillante, que fose 2005 o ano no que se editou a primeira sentenza en galego en Marín. Hoxe é 15 de marzo, son os idus de marzo, e a parte da morte de Xulio César, no mes de marzo foi cando se editou a primeira sentenza en galego, no ano 1985. A Constitución aprobouse no ano 78, o Estatuto de Autonomía foi 4 anos anterior a esa primeira sentenza en galego, a Lei de Normalización Lingüística data de 2 anos antes, e despois, dende o 85 ata 2005, pasaron 20 anos en que se editou aquí a primeira sentenza en galego da man de Xermán. É curioso, non? O que estábamos dicindo, como a normalización lingüística tardou case 40 anos, entonces resulta un pouco abraiante. O problema para o uso do galego na administración de xustiza xa se puxo de manifesto aquí, aparte de que é unha administración híbrida con diferentes competencias, nos dependendo do Consello Xeral do Poder Xudicial, o Ministerio de Xustiza, no seu caso, co persoal do IMELGA, letradas de Administración de Xustiza, Ministerio Fiscal, o funcionariado dependendo da Xunta de Galicia. Cada un dentro dos seus ámbitos de competencias e demais. Resulta difícil, a veces, levar adiante un proxecto que esa promoción que corresponde a todos eses poderes públicos implicados finalmente se traduza en algo tan sinxelo como que a lingua na que fala o pobo, a lingua dese pobo polo que administramos xustiza se reflita en toda esa actuación xudicial. Antes de nós seguramente hai documentos en galego, probablemente declaracións, tanto na sala de vistas na que a xente con naturalidade hai un momento que incluso pide permiso para falar galego, aínda que leven un rato falando galego e nós tamén, pero bueno, a veces os nervios son así de traizoeiros. Tamén está todo un traballo que hai detrás por parte de abogados e abogadas, de procuradores e procuradoras, de moitos funcionarios e funcionarias que facían ese traballo de entrar na aplicación informática ou nos seus formularios para traballar, valeirar de contido eses documentos íntegramente en castelán, herdados ademais da nosa formación xurídica case íntegra en castelán, facer unha traducción hoxe en día con Gallo que axuda moito, que é unha ferramenta básica para despois introducir o texto traducido ao galego, despois modificalo coas achegas persoais de cada un, facer unha revisión para que non sexa unha barbaridade como queda esa traducción moitas veces e finalmente que así salga cada un deses documentos que xorden do amor á nosa lingua, do amor á nosa cultura, do amor ao noso pobo e tamén dun exercicio de responsabilidade. Pero non podemos deixar que sexa o voluntarismo de cada unha desas persoas, deixar no voluntarismo a normalización, porque son dúas cuestións totalmente alleas. O voluntarismo, pois, é moi respetable, claro que sí, pero a promoción da lingua é unha cuestión que ten que ser dende os poderes públicos, esencialmente cada un dentro das súas competencias, e a aplicación informática, insistimos moito, pero é que verdade, está íntegramente en castelán. Facer ese traballo coa inxente cantidade de papel que hai nos xulgados é un traballo moitas veces descorazonador. Entón, dende aquí, moitas grazas a todos por asistir a este acto de homenaxe ao galego. O secretario xeral de Política Lingüística respondeu á demanda que lle fixeron os xuíces homenaxeados de prover de ferramentas informáticas aos xulgados para conseguir que os procedementos xudiciais se poidan sustanciar en lingua galega, indicando o tempo que tamén é importantísima a vontade persoal do funcionariado no seu uso. Hoxe conmemoramos, eu creo que
contradicindo un pouco a modestia de Sandra, que acaba de declararse unha anécdota dentro da historia do emprego do galego na xustiza, eu creo que o papel destes magistrados, xuíces e demais funcionarios, fiscais, peritos, testemunhas, todas as persoas que de algún xeito favoreceron a introducción da lingua galega na xustiza. E digo introdución porque, ao contrario do que pasa noutras administracións, como a maior parte dos que están aquí ben saben, se algún ámbito dentro da administración pública lle foi negado ao galego e ás demais linguas minoritarias históricamente, ese foi o ámbito da xustiza, salvo algúns textos taleberiónicos que hai que remitirse á Idade Media que podemos atopar na antigua lingua galaico-portuguesa. Nunca o galego tivo unha presenza na xustiza ata os tempos contemporáneos, como ben relatou na súa análise histórica Avelino. E isto lévanos a pensar e a reflexionar tamén en porque debe haber unha causa, non? Porque as demais administracións, a administración sanitaria, a administración local, a autonómica, por suposto, as administracións provinciais, adoptaron tan rápido o galego como unha lingua vehicular, como unha lingua cando menos de uso xunto co castelán habitual, e non pasou, cando menos, coa administración de xustiza. Moitas das causas xa foron expostas aquí e non vamos volver a redundar nelas porque vostedes coñécenas perfectamente. A administración de xustiza utiliza unha lingua, que é unha lingua de especialidade, unha lingua que os lingüistas denominamos de orixe culta e que ten que ser precisa, que ten que ser moi exhaustiva a hora de definir a semántica de que cada palabra leva consigo. Iso xunto con outras condicións que son de orixe administrativa, de orixe estrutural, a dependencia das dúas administracións, da Administración Central do Estado e da Administración Autonómica, ese carácter híbrido que nos contaba Sandra. Tamén o débito que sempre hai coa documentación, coa xurisprudencia, coa documentación xerada con anterioridade, con respecto aos dictames e a creación de novas resolucións e novas sentenzas, e non vou obviar evidentemente tampouco as responsabilidades da administración, entre outras moitas, e principalmente a que a mí me toca de dirixir neste momento, é dicir, a administración de xustiza, da Xunta de Galicia, administracións de que teñemos que ver coa lingua, coa cultura, que seguramente temos moito por facer aínda, seguro, e que ao mellor contábamos con ter solucionados temas que hoxe aínda non están resoltos. Xa saiu aquí varias veces o programa informático, o meu tan querido Minerva, que utilizades tantas veces e que saen todo este tipo de actos, e que sempre se me reprocha evidentemente que o Minerva non ten unha aplicación, unha traducción ao galego. É un programa que non foi xerado, non foi creado en Galicia, e que moi próximamente queremos que imos ter reemplazado dentro do programa Senda, o que xa levará a que todos os expedientes que manexedes nos xulgados estean nun formato digital. Sabedes que o obxectivo é manexar expedientes completos con papel cero. Pechou o acto a alcaldesa de Marín agradecendo a celebración do acto no seu municipio, recoñecendo na súa intervención que a lingua galega ten problemas que son intrínsecos no devalar histórico e apelando á súa superación. Hoxe, polo tanto, como decía, 34 anos despois, recordamos en Marín que nos nosos xulgados, cos seus autores aquí, con Sandra e con Xermán, destacando a súa profesionalidade, traballo e bo facer, donde neste caso se resalta a forma, é dicir, feito en galego, pero tamén o fondo, sen dúbida, para os afectados desas sentencias, pero a forma, tan importante, esa forma. No ámbito da Administración de Xustiza resaltamos os dous xuíces, que o foron destes xulgados, que abarca o Partido Judicial, os concellos de Marín e de Bueu. E conmemoramos que nunha administración onde a veces aos que teñen que expresarse fan esforzos en moitos casos por facelo en propio castelán, xa que a súa propia lingua vehicular é o galego, resulta complexo tratar de ir acadando esos pasos que parecerían naturales nese sentido. Agradezo, polo tanto, a presencia aquí. É para nós unha honra convidarlles neste salón de plenos da Casa do Concello de Marín para posteriormente trasladarnos ao edificio dos xulgados e con ese impulso desa Secretaría Xeral que recolle as demandas que se teñen realizado, que se deben realizar e que se deben seguir realizando para que
os que levan anos, sen dúbida, como vos, como Xermán e como Sandra, impulsando estes recoñecementos a vos que hoxe sodes os nosos protagonistas, pero sen dúbida dun traballo público que quedará reseñado para moitos anos e de aquí en adiante moitos máis. O remate descubriuse unha placa colocada no vestíbulo do edificio dos xulgados en conmemoración destes feitos.